O meu traballo en Delagro abrangue basicamente asesorar os viticultores que traballan con nós, tanto sobre todo en nutrición, ver as carencias que poden ter os cultivos, a maneira de aportar o que necesitan, nin máis nin menos. Tradicionalmente temos unha cultura de abonar moi forte e moitas veces ni siquiera chega a ser necesario, co cual acarrea un sobrecusto para o agricultor que desde o meu traballo intento evitar. Tamén axuda aos viticultores nos tratamentos fitosanitarios e sobre todo na intentar reducir ou optimizar estes tratamentos tanto para aforrar custes como para facer unha xestión máis eficiente e máis sostible dos viñedos, aportando solucións de baixo perfil toxicolóxico, integrando as novas estrategias tradicionais e buscar sempre unha máxima produción, unha saúde das viñas intentando que sea óptima, coas dificultades que temos nesta zona polo tema do mildeu. Bueno, o que máis preocupa aos viticultores é a defensa contra o mildeu, que é unha enfermedade fúnxica que aquí nesta zona que estamos ahora mismo, no Salnés, é un auténtico calvario. Temos unhas condicións óptimas para o desarrollo da enfermedade e cada vez hai menos materias fitosanitarias, co cual é unha auténtica loita diaria para intentar manter unhas producións axeitadas e unha uva de calidad para facer os viños de gran calidade que se fan aquí no Salnés. Bueno, esta campaña estás a presentar complicada, como as últimas. Non houbo moito frío no inverno, co cual o mildio resistiu moi ben dun ano para outro, xa había esporanxios activos antes incluso da brotación da viña. Temos un tempo bastante complicado este ano, con temperaturas altas, moitísima humedad, incluso nos días que hai sol temos unha media de 90-95% de humedad, co cual complica moitísimo a defensa da planta. O ano pasado houbo moita merma por este tema, este ano pois parece que os viticultores están moito máis atentos, tamén desde a parte da asesoría estamos moito máis concienciados e a idea é intentar manter a máxima produción posible dentro dos límites da DO. Bueno, para as condicións que tuvemos, os viñedos se atopan nun estado sanitario, non diría óptimo, pero sí en moi boas condicións. Está sendo un ano moi complicado desde o inicio de brotación, o tempo está castigando moi duro toda Galicia para este tema e para as condicións tan adversas que temos, a verdade é que na maioría dos casos están nun bo estado sanitario. Hai incidencia, ahora de feito, pois como podemos ver aquí, hai algo de mildeo larvado que empezou aí a semana pasada ou tal, parece que non avanza máis. O mildeu, pois bueno, é unha loita de todos os anos, a verdade é que xa non recordo nos últimos 4 ou 5 anos un ano bo, pero nada, temos viticultores que controlan moi ben este tema, as cooperativas, as empresas, teñen técnicos moi preparados que acompañan todo este proceso, incluso asesores desde a miña empresa ou outras. Os viticultores teñen moita sorte poder contar coa asesoría que teñen, un sector que está cada vez máis profesionalizado, e iso axuda moito na defensa. Sí, as novas restriccións e sobre todo as que veñen por diante de cara ao 2030 fan que todos nos teñamos que adaptar. Xa desde hai uns anos se ve como que se están integrando produtos residuo cero ou máis ben de baixo perfil toxicolóxico dentro das estrategias, o que permite reducir en parte, sempre dentro da realidade que temos no Salnés, que o mildio é unha enfermedade que atopa un caldo de cultivo perfecto casi todo o ciclo.
pero se están integrando produtos que están funcionando moi ben e os viticultores xa, ao estar ben asesorados tamén, teñen un montón de produtos de baixo perfil toxicolóxico integrados nas súas estrategias, o que fai que cada vez sea máis posible acceder a ese obxectivo 2030, aínda que, bueno, todavía nos queda moito avance por facer. Nos suelos está cambiando bastante o manexo. Antes era moi común ver suelos sin ningún tipo de vegetación, coa terra ao aire, o que perxudica moitísimo a biodiversidade do solo. Como decía un profesor meu na facultade, hai máis organismos nunha cucharada de solo que en toda a selva do Amazonas, co cual eso xa dá unha imaxe da importancia que teñen os suelos. Na Galiza temos a sorte de contar cuns suelos cun alto contenido de materia orgánica e con moitísima biodiversidade. A idea é fomentar esa biodiversidade para ter suelos equilibrados, chegando a ter suelos supresivos no que a expresión dos patóxenos sea difícil ou prácticamente imposible. Nun suelo equilibrado, aínda que haya patóxeno, a presencia do patóxeno no suelo, o establecimiento a nivel destructivo é francamente difícil. Eu penso que se están reducindo os ataques ao suelo, se están implementando encalados ou incluso abonados con bacterias que axudan a ese mantemento da biodiversidade do suelo. Cada vez máis se está traballando desde a materia orgánica e non só desde aportar mineral sin descoñecer o que hai abaixo. Cada vez se fan máis analíticas de suelo, co cual axuda moi ben a comprender o que temos. A verdade é que eu penso que ese é un dos camiños que van mellorar moito a fertilidade non só dos viñedos, sino en xeral dos cultivos na Galiza. Bueno, o que nos debería chamar a atención do manexo dos portugueses é que como eles non teñen materia orgánica no suelo ou non teñen porcentajes moi altos, máis alá de un 1, en algúns casos un 2, eles si dan moita importancia á materia orgánica e destinan gran parte dos seus custos a aportala. Nós neste caso temos a sorte de que neste país a materia orgánica é un recurso ilimitado prácticamente, entón temos que aprender a traballar máis con ela e a valorizala máis, porque eles non a teñen e danse conta da importancia que ten. Para nós non é un recurso limitante, moitas veces non nos damos conta a sorte que temos na Galiza con este recurso. Onde máis diferencia noto é nas zonas do Douro, Alto Douro, aí sí que o tema da materia orgánica a verdade que é vital, para eles é unha preocupación constante. Fun a Suiza, estuve traballando 5 anos en tomate hidropónico, o que me permitiu ampliar coñecementos, sobre todo na nutrición. Os cultivos en hidropónico necesitan unha nutrición moi acertada e un desequilibrio é algo, non ten o efecto tampón que ten o suelo, que sempre tes máis marxen de correxir. Todo o que aprendín ali no hidropónico me sirve para ser máis consciente das dinámicas de nutrición na planta, porque, como comentaba, os sustratos hidropónicos non teñen o efecto tampón que ten o suelo, que amortigua moitas veces excesos ou carencias. Ali un exceso ou unha carencia pode levar ao traste un cultivo, entón quizá adquirín esa valoración da importancia que é a nutrición nunha planta. Estuve en Chile como parte final do proceso formativo cun programa da Universidade de Santiago de Compostela, centrado principalmente en asignaturas e cursos de viticultura, principalmente traballando na Universidade Católica de Valparaíso con plantacións de viña, aguacates e cítricos. A verdade é que foi unha experiencia maravillosa, que facíamos visitas continuas tamén a Argentina, a zonas de alta produción vitivinífera, como pode ser Mendoza, San Rafael, visitando e aprendendo do manexo que fan ali as bodegas, que en moitos casos é impresionante. Ao ser outro tipo de orografía, onde que as uvas en moitos casos son incluso albariño ou uvas francesas,
que non, en principio as condicións climáticas son totalmente distintas. Ali un mildio é, por exemplo, un problema anecdótico e aquí un continuo quebradeiro de cabeza, pero, sin embargo, compartimos enfermedades como idio, botritis, plagas como a lobesia, ao final esas plagas están aquí presentes tanto como están ali.